rematou a guerra. Agora que rematou a guerra, o corpo que perdí, a miña cabeza, os meus dedos, os meus brazos, volven a estar disponibles, como se acabaran de volver ao seu lugar. Agora que rematou a guerra, miro o ceo e boto de menos os pasianos e as nubes, nada de avión. Agora que rematou a guerra, a vasoira que barre pó, anacos de vidro, parafusos de porta-ropas, barre as pedras derrubadas ás paredes, cachiños de cuncas de té douradas, o marco de pozos familiares, xoguetes para cativada, brazos chans, acumulo todo aquí, no meu corazón. Agora que rematou a guerra, a miña nai ven desculparse. Di, xa non hai lugar no que recibirlo. O cemiterio enchese. Agora que rematou a guerra, poño as miñas mans sobre a cabeza e corro. Non hai sol, nin chuvia, non hai presa. Afíxenme a protexer a cabeza. Agora que rematou a guerra, fago para min moito pan. Un pan para cada persoa amiga e vou ao cemiterio. Agora que rematou a guerra, penso en dormir. As miñas amizades viaxeiras regresan todas para pasar a noite xuntas. Na soidade bebo té. Agora que rematou a guerra, apago o teléfono e durmo. Outra guerra comeza neste sábado.